Estive neste lugar. Ai, canto tempo levo a voar. Ai, que sede. Ah, alá un río. Cun pouco de sorte, ademais de beber, posso papar algún becho. Ai, que sede. ¡Sustazo! ¡Non bebas deste río! ¡Elo! ¿O que acontece? Se bebes desta agua, ficarás doente. ¿Eh? ¿Eh? ¿É iso? ¿É por esa cor laranxa que tinxe o teu corpo? A cor laranxa é óxido de ferro e outras sustancias químicas que acabarán por cair no fondo do río. Olla para baixo. Ves o leito. ¿Eh? ¿No? ¡Vexo! Está todo laranxa. Pois o verdadeiro problema non se ve. A miña parte transparente leva unha chea de metais pesados que son un veneno para a vida. Así como eu. Está toda a agua do río debido á contaminación que deita a mina. A mina? A mina, dis? A mina é todo iso que vi desde o céu. Esas montañas de areas e seixos. Esas balsas de aguas de cor azul turquesa. Eses edificios extraños. Mas é moito máis do que iso. Olla lá. Ves aquele muro alto que ano río? Vexo. O que é? É unha represa que construíran há moitos anos para que as areas e as lamas da mina parasen aquí e non fosen polo río abaixo. Ves o que escoa a través das fendas e das comportas? Mete mediño. Esta represa é un grandísimo problema. En cualquier momento pode reventar. E cuando iso acontece, será un auténtico desastre. Eu non quero nem pensar. Toda esa merda a tombos polo río abaixo. De onde sairán todas esas areias e lamas contaminadas? Non se pode ver a simple vista, a causa está debaixo da terra. Por baixo destes bosques, os montes están completamente furados con quilómetros de galerías. Galerías? Galerías, dis? Sí, son túneis que os humanos foran perfurando con explosivos e máquinas para sacar algúns minerais que abaixo da terra. Ves lá? O que? Aquilo que semella unha porta da montaña pola que saen auxas cor laranxa. Sí, echa a boca dunha desas galerías. E lá arriba, aquilo que semella unha torre, velo. Sí. É un pozo mineiro. Ese pozo ten case 200 metros de profundidade. 200 metros de profundidade? Sí, 200.
Por ele sobe e baixa un elevador que leva a diferentes andares. E desde eses andares parten galerías para todo lado. Ah. E a montaña branca de areia e seixos? É unha escombreira, onde acumulan todo o que extraen do interior para conseguir o mineral que lles interesa. A chuva que cae nesa escombreira tamén se contamina e acaba no río, e logo na ría. O edificio grande no alto é o lugar onde separan o mineral que procuran do resto de materiais que non lles serven. Ah. Olla, e que me dís das pozas de agua cor azul turquesa? Esas pozas son balsas de aguas contaminadas. Din que son para evitar a contaminación e que nelas caen para o fundo as lamas e as areas. Mas como podes ver, é un conto. Boa, é tanto que é un conto. Calquera ve que esas escombreiras están ao pé do río e que de toda parte saen esas aguas contaminadas. Sí, e as aguas que saen desas balsas, cando están cheas, acarretan metais pesados como as outras. Fico sen palabras. E para que queren eses minerais? Debe ser algo moito importante para facer en tal desfeita. Importante? É inacreditável. O mineral que extraen deste monte é sobre todo volframio para fabricar en armas. Armas para que os humanos se maten uns aos outros. Unha loucura. Unha barbaridade. Máis barbaridade aínda é que moitos humanos estexan orgullosos de que o volframio axudase a desenvolver a industria armamentística. Máis loucura aínda é a frialdade coa que falan da guerra e da violencia, tratando de deshumanizar a que nos escoita. A guerra, a violencia, é terrible, é dor. Pior clase de dor, de destrución, miseria, desolación, morte. Ai, estás ben no certo. En todo caso, mesmo que outros usos pudesen justificar extraíren o mineral, o que non ten justificación é o xeito en que actúan. E que xeito é ese? Espoliar e contaminar sen lles importar nada ao futuro da vida nestes lugares. Non tentan evitar a contaminación porque iso custalles diñeiro. Claro que só queren rapiñar os beneficios sen se importaren cos ríos que deixan mortos, as leiras que deixan envenenadas e ermas. En toda a vida cuanta matan coa súa contaminación. O futuro das persoas que viven na ría, o río envenenado deita as aguas. Mas... como é que contamina a mina? Como é que apañaste tú eses metais pesados? Pois atende, eu levo viaxado moitísimo por todo o mundo, mas nunca pasara por unha mina. Uns días atrás, sobrevoaba o mar nunha nube enorme. Desde lá no alto, vi como chegábamos á costa. Teño estado moitas veces por estas terras maravillosas. Cada vez sinto máis dor vendo o mal que atratan os humanos. Tiñas que ver o que era esta terra poucos séculos atrás. Cando pasábamos por cima deste monte, a nube liberounos e foi así que chovemos. Eu caí sobre a folla dun carballo. Sempre divertido aterrar sobre as follas das árboles e ir escorrendo dunhas ás outras. Até chegar ao chan. Solo do monte absorbeume e despois dunha longa viaxe coándome entre a lama, a terra e as pedras fui a dar a galería dunha mina. Foi aí que comezaran todos os problemas. E como é iso? É ben complicado de explicar. O furaren os montes humanos coa súa mina, o ar que entra nas galerías provoca unha reacción química con os minerais e con outras pingas de agua como eu, que viramos ácidas, contaminándonos de metais pesados. Entón, a ver se entendín ben.
Toda agua que pasa pola mina contamínase. E o sair ao exterior, acábase deitando no río e indo dar ao mar. Iso mesmiño. E igual acontece con toda agua que pasa por esa escombreira, que se contamina en cuanto escorre para o río. Entón, se todo o río desde a mina está contaminado, todos os animais que beban das súas aguas fican doentes. Ainda é pior do que iso. Pior? Como vai ser pior? Porque os metais pesados son bioacumulábeis. Isto significa que cualquier ser vivo que beba ou absorba esta agua irá acumulando no seu organismo esa contaminación. A contaminación fica nos corpos e non há xeito de se desfacer dela. Pois eu non penso beber nunca, nunca máis deste río contaminado. Non che tan simple, miña amiga. Alá? Se non bebo, non me contamino. A ver, as plantas que nacen nas ribeiras do río ou nas leiras que rejan con estas aguas acumulan no seu corpo esa contaminación. Ora imagina, un verme come as follas deste bidueiro. Mesmo que non bebas agua do río, se comes o verme. Estarei a papar a contaminación que o verme ten acumulada no seu corpo. E que me dices de que unha agia che apañase despois a ti para che comer? Estaríase contaminálera tamén, non é? É claro que sí. Mas a agia ben que lle estaría por ter apapado a unha lavandeira como a min. Bon, o conto é que con isto da bioacumulación e con toda a agua que estes bidueiros absorben do río, imagina toda a contaminación que deben ter acumulada. Dá medo só de o pensar. Pois dá. Fico ben alarmada, eh? E o que pasa con todos os bichiños que moran no río? Na parte alta do río, onde a agua non está aínda contaminada, moran felices moitas, moitas familias. No, ben sei, que da lá veño. E lá o río está cheo de vida. Pois da mina para abaixo, o río está morto. Bota un ollo e verás. A ver. ¡Ah! Non há trutas. Foran embora para sempre. Son uns pouquiños bichos que son ben resistentes á contaminación. Conseguen viver nestas aguas. Se queres papar bichos, nem penses en apañar dos poucos que aquí pode haber. Non, non. Fico ben advertida. Olla, e como é que sabes tanto deste problema? Vas ver. Cando entrei na mina e fiquei tan contaminada, decidí demorar a miña viaxe por aquí todo o tempo posible para me informar e ver o que podía facer. As árbores saben moito. Algunhas, como unha vella sobreira que mora lá no alto, levan cá séculos. Debiran a historia pasar de como os humanos foran facendo esta desfeita. Contan que onde estaba esa escombreira había unha fonte que os humanos achaban ser máxica e que curaba quen nela se lavaba. Había tamén unha capela ben antiga e unha grande de besa con carballos e sobreiras. Todo iso mudou cando comezou a mina. Aquela contaminouse a terra, as aguas e toda a vida que nelas había. Xa. Non há nada que facer para acabar con a contaminación? É claro que há. As empresas que sacaran os minerais do fundo da terra tiñan que restaurar o desastre que causaran e pôr en andamento un sistema para descontaminar as aguas antes de deitalas no río. Pois é o que tiñan que facer eses... Xa, mas nunca o fixeran. E seguen sen o facer. ¡Ah! Espoliadores! Espoliadores do inferno! O máis grave é que ninguén lles exixiu nunca que cumprisen coas súas obrigas. E a mina segue a contaminar o tempo todo, envenenando os ríos, o mar e todo cuanto entra en contacto con estas aguas. Non enxerjo como, habendo unha solución, os humanos non fan nada. As persoas que espolían os minerais non ten escrúpulos. Lá onde van, sexa na África, na América ou nesta terra,
O único que queren é apañar todos sen se preocupar dos desastres ambientais que causan e deixan atrás. Evitar e restaurar eses desastres significa que esas empresas deben gastar moito diñeiro e, de algún xeito, conseguen que as autoridades que deciden sobre isto non as obriguen a respeitar a natureza e a cumprir coa lei. Autoridades. Quen son esas autoridades? Pois neste caso, as persoas que traballan no goberno e que deberían preocuparse porque as leis que protexen a natureza e a propia vida dos humanos se cumpran. Ainda que, como podes ver... Non fan nada. Non fan nada. É como se lle debesen favores aos espoliadores, entendes? Que panorama. E dixo eu, a xente que mora por aquí non lle preocupa este problema. Por sorte, parece que cada vez há máis humanos que coñecen o problema. Pois que lle exixan a esas autoridades que fasan o seu traballo e obriguen os responsáveis a deixar de poluir e a restaurar a desfeita que causaran. Hecho que xa están a facer grupos de persoas ecologistas que se preocupan por nós e pola terra, mariscadoras... As mariscadoras, é claro, que ven como a mina afecta a ría e os moluscos que apañan para viver. E familias, e persoas voluntarias... Vinas eu, familias e persoas voluntarias, esas que plantan árbores nativas nos montes. Pois é, nos montes que as minas deixou furados. Mas non é doado. Por qué? Porque traballan en contra de empresas con moito poder. As autoridades, xunto con esas empresas, mesmo criaran un museo mineiro. Un museo? Que boa idea! É claro, un museo mineiro, un sitio para aprender, para amosar todo isto que está pasando. Que? É que non, que o museo non é para informar sobre este problema. Non. O museo apresenta todo o contrario. Son a cara boa da minería omitindo os gravísimos problemas ambientais que causa. Mas iso non ten pés nen cabeza. Ben, sei. Mas lamentabelmente iso pasa aquí en moitos outros lugares onde as mineiras espolían a terra. E nós podemos facer algo para axudar? Eu decidí ficar por aquí para averiguar o que podía facer. Eu estouche obrigadísima de que ficaras, porque me salvaches a vida. Pois eu agradezo imenso terche atopado a ti, porque agora, conversando contigo, é que por fin me decatei do que nós podemos facer. Acho que percebo. Percebes? Sí. Debemos contar todo isto que falamos á xente. Iso mesmo, para que non fiquen paradas ante esta desfeita. Informar a cuanta máis xente para que abran os ollos e non acrediten nas trapalladas que as mineiras contan para ocultar o problema. A xente non pode continuar sen saber a verdade. Dizer que... A mina contamina! Iso é o que nós podemos facer. E vos? Sí, vos. Non fiquedes só mirando. Todas podemos axudar. E foi así que a Pingue e a Lavandeira fixeran este libro. Espoliarán a terra en vez.
próximo las usaré. ¿Sabes o qué? ¿O qué? Ahora din que a presa non era para os residuos mineiros. Oh, el ojo para que era? As autoridades din que era para moer millo. ¡Ay, moer millo, dice! ¡Moer millo! É unha brincadeira, non é? Oh, oh.